os dous moi sorrintes. Tiñan un gran sorriso de orella a orella. Como sería de orella a orella? A ver. Non se pode, non? Non é exageración. De orella a orella. Díganme, que raro, tanto sorriso. Que a foron a buscar os pais moi, moi, moi sorrintes. Temos que pensar. Algo pasaba, verdade? Sí. Bueno. Papá dixo, hola, meu sol. Temos unha gran sorpresa para ti. Que, que, que? Preguntei eu moi rápido. Como preguntou? Que? E dixo o pai, vas ter un irmán. Primeiro quedei apampada. E despois puxeme a dar chimpos do contenta que estaba por todo o patio do colexo. Aí a tedes dando chimpos. Está contenta, non? Sí.